Isto xa non se ve nos nosos días, a sega do centeo xa se fai mecanizada, pero aínda queda un lugar en Galicia que fan todo a man. A sega, o atado e tamén o carrexo dos mollos. En Codeseda, en Lalín, e hoxe viaxan ao pasado e recrean o segado de hai séculos. A finais de agosto será a festa da malla, pero antes toca, claro, segar e recoller. Paula, que van facer con todo ese centeo e a palla? Pois, compañeiros, xa vedes como están a traballar e aquí nadie para na sega do centeo. A ver, Lola, onde vai este centeo que queren saber ali en plató? Bueno, agora estámoslo segando, pero depois hai que mallalo. E logo levalo ao muiño para facer fariña e despois facelo pan. Ah, e este vai servir tamén para esa malla do día 22, non? Vai servir para a malla do 22 e aparte despois a palla imos cubrir unha casa castrexa que temos aquí no museo e cubrila de palla. Na casa do patrón. Sí, na casa do patrón, claro. Pero a ver, para que non saiba, hai dous tipos de maneiras de segar. A ver, Lito, como é? Este é a poutada. Ensírame aí, como é? A poutada. A poutada como é? Pois fácil, mira. Tens que lle botar a mau. E ixando así. Baixar ben os cuadrís. Ah, porque... sí. Esa é unha. E cal é a outra? A outra é como fai todo Dios. A chapón. Tras, tras, tras. Vale. Vemos esas dúas maneiras de segar, pero claro, tamén hai que atar. Claro. Como é o conto? Como se fai? Hai que coller o vincallo, Ir aí coller o axeitando. brazado, do centeno, Pero isto fixo vostede moitas veces na darlle vida, así dous petiños, moitos anos da miña vida. E agora darlle un golpiño, veña, pa diante. así, Que sentides por esta festa, a festa da malla, e hoxe segar aquí o centeo? pasando ben. Recordos non bonitos para aquela época porque tiñamos que facelo sin querer, pero hoxe é unha alegría estar aquí todos xuntos facendo. Mirade que rostro tan bonito, que sorriso. Ai, pero aparte, claro, hai que facer nisto. Maxi, como se chamaba o que estades facendo? Este é un medoucho. O medoucho. Sí. E isto para que se fai? Este para guardar os moños hasta que se levan pa ira. A ver, e se alguén non lle quedou claro, Manolo, que pasa o día 22 de agosto Pois o día- aquí en Doade? O día 22 de agosto culminamos o proceso do pan cunha gran malla, a Gran Malla de Galicia Central, vamos a 27ª edición, que é a festa de interese turístico de Galicia. Todos invitados. Todos convidados. Eu quedo aquí a ver se, iba a decir, xa axudo un pouco a traballar. Como é? Como é? Viva? Viva a malla de Doade! A ver se fago algo, que tampouco vos aseguro nada,